Saúdos, que tal, como están? Despois de 15 anos, Evaristo Nogueira deixa de estar á fronte do Colexio de Abogados de Santiago. O letrado decidiu cesar como decano por cansazo despois de moito tempo de traballo. Un tempo que considera positivo, con moitos avances, aínda que tamén houbo, recorda, algunha decepción. Para decembro xa estaban previstas novas eleccións na entidade. O seu cese farase efectivo o vindeiro día 22, pero Evaristo Nogueira se anunciou públicamente que deixa de ser o decano do Colexio de Abogados de Santiago. As razóns do letrado non son outras que o esgotamento e a convicción de que fan falta aires novos. Cando se as forzas fallan, pois é recomendable pasar páxina, deixar a xente a xente nova que continue na xunta de goberno cun novo decano e, polo tanto, decidín, é unha decisión meditada, reflexionada. E, por outro lado, tampouco quería estar eu como decano cando foran as eleccións, manterme un pouco ao marxen e transmitir esa neutralidade. Foron 15 anos de moito traballo nos que se conseguiron moitas melloras, como nos recordaba Nogueira esta mañá no seu despacho. Se modernizou moito o colexio, se abreu a Sociedade Civil de Santiago, en canto a formación dos abogados foi constante, continua, o que foi unha teima que a Xunta de Goberno desde o principio quería facer, a formación continua dos abogados. Despois, loitas importantes que tuvemos na nosa cidade para que houbera xulgaos, lembro tamén as taxas judiciais, e sobre todo a colaboración tamén, insisto, ca sociedade civil, pero cas institucións, tanto co Concello como a Xunta, sempre foron moi positivas. Entre as decepcións figura que Santiago non conseguirá a cuarta sala do social, aínda que iso non influiu na súa decisión. Evidentemente non é o motivo de meu cese, pero sí que motivou unha decepción importante non na miña persona, sino na Xunta de Goberno do Colexio de Abogados e dos estamentos judiciais en Santiago. Pero eu me quedo ca idea de que algún día Santiago terá ese xulgado do social que fai moita falta, así como o xulgado de familia tamén que é necesario en Santiago de Compostela. Evaristo Nogueira seguirá centrado no seu traballo como abogado, pero tamén aproveitará para ter algo máis de tempo para a súa vida persoal. O Goberno optará pola xestión privada para novo modelo de transporte público. Confirmouno hoxe o concelleiro de Espazos Cidadáns tras presentar o balance do servizo no 2016. O ano pasado houbo un aumento de usuarios tras 8 anos de descenso no número de pasaxeiros dos buses de Santiago. Por primeira vez nos últimos 8 anos, o servizo de transporte público aumentou no número de pasaxeiros superándose os 7,1 millóns de usuarios. Son cifras, segundo Jorge Duarte, moi positivas que porán fin a este modelo, xa que o Goberno está a piques de iniciar a tramitación do novo servizo. Segundo a Auditoría Económica encargada por Compostela Aberta, o máis rentable para o Concello será optar pola xestión privada, aínda que dándolle máis peso ao papel de Tusa. Nos pretendemos facer unha renovación de flota moi ambiciosa, na cal haxa unha aposta clara por autobuses híbridos, por autobuses máis pequenos, por facer un cambio de modelo no que haxa un componente de sostenibilidade, de respeto ao medio ambiente. Para poder facelo, necesitamos facer unha inversión bastante potente. Desa inversión, temos unha condición que é a incapacidade de maior endevedamento. Neste modelo, o que queremos é que haxa unha concesión que nos permita facer esa renovación de flota ambiciosa, pero ademais queremos reforzar o papel de xestión e control de Tusa para que a organización e a xestión do transporte público sexa mellor e algo que creemos que é fundamental con todas as concesionarias. O novo modelo, que está na fase final da elaboración, contará cunha dúcia de liñas das que moitas, sobre todo as que dan servizo á zona norte, serán a demanda. Un sistema que haberá que implantar de cara a 2020 cando rematen os contratos cas 4 concesionarias que agora prestan o servizo nesa zona. A intención do Goberno é, a partir do mes que ven, reunirse co tecido asociativo para presentar a proposta de liñas co obxectivo de incluir algunha suxestión máis. E o seu alcalde deu conta da reunión que mantivo onte co presidente de Adif, que deixou patente o compromiso da entidade ca intermodal e que o administrador de infraestructuras ferroviarias quere iniciar a tramitación do proxecto global da estación e estudar co tecido empresarial a viabilidade da estación de mercadorías da Sionlla.
Adif vai iniciar en breve a expropiación de terreos para avanzar na tramitación da primeira fase da intermodal, co obxectivo de licitala a finais deste ano. Foi un dos compromisos adquiridos polo presidente da entidade na reunión que mantivo onte co alcalde, na que Juan Bravo tamén confirmou o inicio da tramitación da segunda fase da estación. A famosa cláusula está no convenio, non? É dicir, mentre non haxa unha modificación de convenio, pero sí que amosou a Adif interés en entender que había que buscar unha vía para canalizala, independentemente que se cumpriu ou non, e dar cumplimento á construcción da totalidade da intermodal. Nos sí que vimos unha disponibilidade absoluta pola súa banda a que eso non sexa un motivo, un problema. O feito de iniciar a tramitación do proxecto na súa globalidade amosa compromiso da Adif. Outro dos compromisos que Martiño Noriega trouxo da reunión foi o de estudar o proxecto da estación de mercadorías da Xionlla. A Adif reunirase co tecido empresarial da cidade para avaliar a construción desta infraestructura. É certo que a terminal non ten moita complexidade, pero nunca houbera o compromiso de Adif de facer chegar, falando de maneira moi simplificada, pois a vía ali, non? E é certo que o Concello ten terrenos tamén, co cal o feito de que Adif amosara non só disponibilidade, sino que estivera disposto a reunirse cas propias marcas empresariais e cos propios empresarios para decirlle que sí, que van a facilitar esa terminal de mercadorías para non ser unha boa nova, pero non para nós como goberno municipal, sino entendo que tamén para os propios empresarios, non? Todo isto mentres Paco Reyes advertía ao goberno local que hai 2 meses que tiña que ter aprobada a liquidación das contas de 2016. O voceiro socialista agarda que Compostela Berta leve o documento ao pleno ordinario do día 18. Ademais, o edil do PSOE insistiu en criticar a decisión do Executivo de levar a municipalización ao debate plenario de maio. Segundo dixo, a súa aprobación é un paripé. Eu o levo a aprobación inicial, porque o valor, a coraxe política, o compromiso político... Agora ben, eu suspendo o desenvolvemento dun acto administrativo e, claro, non o vou levar á aprobación definitiva mentres non saiba o resultado da sentencia. Bueno, mire, isto é un paripé, así de claro. Falámosles agora da Lagoa de Cornes, un espazo natural que se atopa debaixo das vías do tren e que vai recibir un bo lavado de cara. Trátase dun estanque descoñecido por moitos e que conta cunha gran flora e fauna autóctona que o Concello quere potenciar. Alá por mediados do século pasado, coas obras de desdobramento da vía do tren, o seu paso por Cornes, cortáronse 2 regatos que acabaron convertindo un pequeno estanque nunha lagoa de 4.000 metros cadrados. Trátase dun espazo natural pouco coñecido, case agochado, que o goberno quere potenciar. E por iso que hoxe comezaron uns traballos de recuperación na zona coa plantación de 25 carballos e erva. O obxectivo é manter o hábitat tal e como está, iso sí, mellorando o seu acceso e desfrute. Que colocarlle uns bancos no medio da peza da tubería e colocalos de forma que se poda observar a lagoa desde distintas cotas que ten a finca. E a maiores, no extremo norte, que o que está pegado á beirarrúa de Camilo Otero e que ten rampa de accesibilidade, colocaremos un mirador que sí que dé directamente á lagoa, que permite observar con prismáticos ou que cada quen quera a fauna e a flora que vive ali, pero non se abrirá o perímetro seguirá pechado para evitar, como dixen antes, que animais domésticos ou asilvestrados ou mesmo persoas con non demasiado boas intencións pois podan acceder á lagoa e causar algún estropicio. Imos agora ata o Palacio de Congresos que acolle dende hoxe o Foro de Innovación e Emprego que organiza o Concello. Nesta edición, as 2 xornadas centraránse no modelo de economía circular a través de asesoramento e obradoiros. Un ano máis o Palacio de Congresos foi o lugar escollido para celebrar hoxe e mañá o Foro da Innovación no Emprego. A apertura das xornadas corría a cargo do alcalde de Santiago, Martiño Noriega, e a concelleira de Desenvolvemento Económico, Marta Lois. Desta edición destacaban que se centra no modelo da economía circular de reusar, reparar e reciclar fronte ao modelo económico lineal de producir, empregar e desbotar. Estamos iniciando o que é o Foro de Emprego, onde este ano hai unhas expectativas positivas, interesantes. Levaronse a cabo a xestión de máis de 3.185 ofertas, tamén de cerca de 300 postos de traballo alrededor desas 115 ofertas. Hai numerosos obradoiros formativos, falamos de 42 obradoiros, e tamén falamos de máis de 800 currículos enviados para este Foro de Emprego. Durante a xornada de hoxe impartíronse diferentes charlas alrededor dos empregos emerxentes e a economía circular, e
tamén se celebraron varios obradoiros, entre eles de reciclaxe de móviles, de organización de eventos, de moda ou de animación sociocultural. Os obradoiros son moi diversos, pero todos fan fincapé na mesma idea, non, de a reutilización de materiais para que eses materiais que supostamente no mercado se entenden como caducados ou materiais para desbotar, son materiais que se reutilizan. Acabamos de ver un interesante obradoiro sobre xollería, vimos outro sobre impresión 3D, outro sobre recuperación de materiais para agasallos. Pero ademais o FIE é tamén unha oportunidade para prepararse para o mercado laboral e por iso tamén se oriente e asesora con explicación sobre o uso de Infojobs e LinkedIn ou se dan pautas para facer un videocurrículum. O Club Viravolta organizará o vindeiro mércores 17 o Campeonato Provincial de Ximnasia Rítmica que se celebrará no Multiusos Fontes do Sar. Participarán un total de 15 clubes da provincia da Coruña. O vindeiro mércores 17 o Multiusos Fontes do Sar acollerá o Campeonato Provincial de Ximnasia Rítmica que está organizado polo Club Viravolta e patrocinado por Jael Xoiarías. O evento reunirá un total de 15 clubs da Coruña que participarán nas modalidades sénior, cadete, alevín, prebenxamín e infantil e farán ximnasia rítmica valéndose de aros, mazas, pelotas ou cordas. Agárdase que pola mañá participen cerca de 450 rapaces e pola tarde arredor de 300. Ademais, o evento contará coa presenza de dúas grandes da ximnasia rítmica, Carolina Rodríguez e Marta Bobo. Es la olímpica que nos ha representado ahora en los Juegos de Río 2016, que ha quedado en la 7ª posición. Estuvo en Londres 2012 también, consiguió una posición 14, creo que había quedado. Y bueno, es la gran representante de la gimnasia rítmica española, ¿no? Además va a estar con nosotros también Marta Bobo, la gimnasta internacional, también que nos ha representado en los primeros Juegos Olímpicos de Los Ángeles, en la modalidad de gimnasia rítmica. O campeonato estará aberto ao público en xeral e o que desexe poderá dar un donativo para colaborar coa Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. Imos xa ca información do tempo ca predicción completa dos vindeiros 3 días que nos facilita Meteo Galicia. O venres agárdanos un día de ceos parcialmente anubrados e chubascos intermitentes de carácter xeralizado, que serán algo menos intensos durante a tarde. As temperaturas non terán cambios e os ventos soprarán moderados do suroeste. Os sábados ceos estarán parcialmente cubertos, con chuvias que comezarán a caer de mañá no litoral oeste e que chegarán logo a toda a comunidade. As temperaturas mínimas van descender lixeiramente e as máximas non van ter cambios. O vento será moderado do suroeste. O domingo teremos unha xornada de ceos parcialmente anubrados na primeira metade do día, con máis claros pola tarde. As temperaturas mínimas non terán cambios e as máximas sufrirán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán frouxos do suroeste con intervalos febles no terzo norte. O venres en Compostela continuarán as chuvias, que serán constantes dende as primeiras horas. As temperaturas máximas baixarán ata os 16 graus e as mínimas ata os 11. O sábado novamente o día estará caracterizado polas chuvias. As temperaturas máximas descenderán ata os 16 graus e as mínimas ata os 9. O domingo cesarán as chuvias e amenceremos con ceos anubrados que darán paso a nubes e claros pola tarde. As temperaturas máximas subirán ata os 18 graus e as mínimas manteránse nos 9. Rematamos e facémolo con o noso habitual repaso á xenda cultural na que cada día lles achegamos algunhas suxestións interesantes para o seu tempo de lecer.
Estas foron as noticias máis destacadas do xoves en Santiago. Agora comeza o preguntoiro no que Silvia Castiñeiras entrevista ao presidente do Club Abuelo Vox, Manuel Diéguez. Nos volvemos mañá. Que pasen unha feliz xornada.